Vale, benvidos Paco, Manel. Pois estamos aquí un día máis, por fin, para falar sobre cientifismo. Temos un convidado que é Manel Yáñez da Blanca, profesor de Filosofía no Instituto Dionisio Gamallo Fierros de Ribadeo, licenciado en Filosofía pola Universidade de Salamanca, hai tempo xa. Moito tempo. Benvido, Manel. Hola. Paco, boas tardes. Ola, eu como non teño nin puta idea do que é iso do cientifismo, vadesmo ter que explicar, así que aquí estou para aprender. Pois para iso estamos. Nada, tiñamos a idea de falar sobre cientifismo porque precisamente nos últimos tempos parece que é unha corrente cada vez máis extendida, tamén a crítica a certas outras correntes e crenzas, así que, bueno, sempre está ben explorar que é o cientifismo ou que é o que pode coñecer a ciencia realmente, cal é a verdade. Xa está. Sí, xa podes. No, pois é demasiado amplia. Además, o de cientifismo, sona xa demasiado forte, sona casi que a insulto. Podemos Sí. empezar por que delimitamos como ciencia e que non delimitamos como ciencia. É que empezades a cañonazos xa. Sí, somos así. Cientificismo, que é ciencia, que non é ciencia, que marca os límites da verdade, é que realmente calquera deses comezos dá para, para pelearnos durante moitísimo tempo, pelearnos dialécticamente, digo, ¿no? Polemos. Que son preguntas de a corazón abierto, porque xa o de cientificismo xa o comentamos, non? Que daba moito de sí, porque a trayectoria é larga, e o de ciencia, pois moitísimo máis, porque cientificismo todavía ten ese toque así algo peyorativo e tal, que podemos metelo aí século XVII, sobre todo encorsetado, pero é que ciencia, desde o comezo da filosofía occidental xa se planteou ese concepto por oposición a outros. Entonces, en fin, eu creo que me equivoquei de porta e chamei a unha demasiado grande para mí, pero bueno, delimitalo, máis que nada imos dar, se vos parece, círculos concéntricos, a ver se o vamos rodeando entre os tres, porque ten demasiadas espiñas por aí o tema. Digo, A ver, é que nos andamos perdidos, sabemos que queremos que falar diso, pero é moi difícil concretar unha pregunta. Eu sempre intentei ir do máis simple, non? O concepto de ciencia é o concepto, a palabra máxica da sociedade actual. Ven sendo a palabra máxica desde fai un montón de tempo. Eu sempre comento o detalle de os que venden os produtos, os que venden a imaxe do mundo actual é a ciencia. Non me saques a un escritor, e iso que se o penso ainda hai algún escritor ou escritora, a un filósofo ou filósofa, a unha poeta, falando das ventaxas dun deterxente ou algo así, sempre sale xente de bata blanca ou que teña algún concepto estrano, raro, un pouco por encima da media cotiá para xudicarlo. Entonces, o que é ciencia, para min é ese manto que cubre toda a sociedade actual e a modernidade, incluso o futuro, aínda que ten aspectos negativos, ¿no? Entonces, ese é o concepto así laxo de ciencia para empezar, vamos, sin meternos en Honduras ni en outros lugares xeográficos. Pero non sei se vos tedes esa idea así ou estades pensando noutro rango de cousas. Eu creo que iba máis pola línea de cando alguén utiliza a ciencia como se fose unha carta, en plan, o as para matar o 3, dentro dunha conversación en torno a diferentes crenzas ou feitos ou filosofías de vida. O sea, cando alguén antepón dicir, pois é que científicamente está comprobado que a homeopatía non funciona, e eu digo, vale, ok, pero esta persona que me está dicindo que tomando azúcar lle vai ben para a dolor da espalda, pois ao mellor lle vai ben para o dolor da espalda.
e non temos por que matarnos a golpes, porque se non lle doi a espalda, pois que non lle doi a espalda, non sei se me explico. Sí, sí. O argumento da ciencia, sí, pero quen está capacitado para usar o argumento da ciencia? Porque as falacias en torno a eso son moitas. Sempre se dice a xente opina, as autoridades, o criterio da autoridade, eso vende atrás. Entonces, utilizar o argumento da ciencia é tamén delicado, porque as palabras da ciencia pois as terán os científicos, entonces ou personalizas nun criterio de autoridade ou senón o estatus da ciencia, o paradigma científico, entonces, por utilizar o concepto así máis estricto, é bastante tamén delicado e non accesible a todo o mundo. Cando falamos das teorías do universo, por exemplo, todo o mundo sabe, o todo o mundo coñece máis ou menos, o escoitou algunha vez, teoría do Big Bang, e non deixa de ser unha hipótesis de traballo desde fai 50 anos, ou bueno, 70 xa, 50 xa o decía cando estudiaba eu, non? Repito o mesmo esquema. Entonces, o argumento científico, de todos modos, nas conversas nos mails non é definitivo, ou a xente non admite como definitivo. É certo que vale, nos anuncios fundamental. Sale un científico frente a un filósofo, unha, e non hai carta que lle gane. Xa pode decir o filósofo, a filósofa, o que sea que lle gane. Entonces, admito ese criterio de ciencia entre as discusións posibles. Ahora ben, a ciencia, estamos falando dos últimos 200 anos. Antes era filosofía, hasta que se mezclou aí con malas compañías, aí nos séculos eses oscuros e tal. Pero era filosofía, chámalle de outra forma, como a ría, que lle chamen como queiran, pero desde o principio era dunha determinada maneira. Entonces aí son máis sensible á conversa e ao tema. E aí xa retiro a sardiña para esta zona de aspa de aquí. Nalgún sentido podemos decir que todas as ramas da ciencia son fillas da filosofía. Non me atrevería, a estas alturas da vida non me atrevo a decir que todas, porque hai cousas, os gregos decían que non existe nada novo baixo o sol, pero realmente hai cousas novedosas, non? Puido anticiparse alguén a decir algunha, pero hai moitas cousas. Pero é certo que o concepto de coñecemento era a resposta filosófica, igual que antes houve outras respostas, vale? Nunca se pode decir, este cura non é mi padre. Bueno, outro terreno tamén esbaladizo que non me vou meter por aí. Ou este cura, en fin, non anduvo en tratos por este lado. Pero para min o concepto de coñecemento supón un recoñecemento á filosofía, igual que pois eso, hoxe en día falar de ciencia supón desprenderse un pouco dos conceptos clásicos. Entonces a filosofía, no sentido máis clásico, queda reservado para outros lados. A física sin astronomía non ten ninguna posibilidade. Entonces o coñecemento hoxe en día da ciencia pode ser hasta certo punto independiente, pero a maior parte das apostas teóricas da ciencia son metafísica pura. Newton definiu o espacio-tempo dunha forma, Einstein definiu de outra, o que dixo Einstein non está demostrado e, sin embargo, estamos traballando con eso, en paralelo co que dixo Newton. Entonces, hai cousas, volvendo outra vez a esa distinción entre os argumentos da ciencia e do que non é ciencia, que todavía están en igualdade de condicións. A teoría da relatividade non hai demostración posible. E ao comezo, cando Newton, cando Einstein, cando Galileo comenzaron a facer as súas predicións, eran argumentos teóricos. Vamos a probar hipótesis, non? Entonces é aí onde teño un pouco eu de defensa da filosofía no sentido clásico. Por eso decía, a ciencia é certo que unha conversa é o que nos pode demostrar, pero non sempre pode demostrar. E o contrario, como a maxia como algo científico que ainda non se explicou? O concepto do oculto e do esotérico estuvo sempre presente. Estos que comentamos, os clásicos de sempre, non? Xa falo do comezo, o sea, da separación xa obvia entre o que era filosofía e teología e todo aquelo,
do que quería ser ciencia. Temos que ceñirnos ao método, temos que ceñirnos a algo experimental, pero non despreciaban o camiño do oculto, o misterio da cábala, ou a suposición do que haberá máis alá. Cando Galileo miraba polo catalejo ese de 120 aumentos, tuvo que recompoñer un pouco esa idea e tuvo que utilizar cousas que non se veían exactamente. Entonces, eu o concepto de masia, claro, considero un concepto algo máis secundario, máis relativo, máis antropolóxicamente superado, pero non deixa de ter un certo grado de incidencia no que foi a evolución da ciencia do coñecemento. Son as primeiras respostas así, bueno, non sei o que é, pois se me ocurre, ou doulle unha explicación, que ao final é a búsqueda de coñecemento, precisamente. A ciencia en sentido básico. Algo que corresponde, por exemplo, ao campo da maxia, que é a alquimia e a botánica oculta tamén, teñen esa parte que é científica de observación, do coñecemento da planta, da clasificación en canto a astroloxía ou a ecosistema de humores, que hoxe en día non se considera científico, porque xa se demostrou que non servía, pero era o que servía naquel momento, porque tampouco había outros métodos para medir máis microscópicamente a realidade. Vai no grado de complexidade. Quero dicir, do máis simple ao máis complexo. Daquela non se coñecían as cousas como agora queremos coñecelas. Entonces, as explicacións que se daban tamén eran máis simples. Podemos diseccionar agora un corpo humano, desfacelo en células, o que sea, nanocélulas, a medida que a métrica nos permita. E ao principio falaban de 4 humores e o desequilibrio, que realmente se sigue mantendo ese concepto de homeostasis, pero un pouco máis complexo. Hai moitos elementos que inciden eso, e o universo igual. De un elemento a tábua dos elementos actual. Desde que Mendeleev investigou os elementos, dixo hai 56, pero vou facer esta previsión para todos estes. E aí están encaixándose todos. Non era masia, pero de alguna forma, pois el supuso que é o que se podía descubrir aí. Entonces, esa suposición, esa masia, esa numeroloxía, esa cabalística que tamén influe, non entra aquí que non saiba matemáticas, decía Platón. A natureza entendida desde eses constructos mentais. Pois xa está. O que pasa que para eles, canto máis nos diferenciábamos ou nos separábamos da natureza, máis coñecemento se tiña. E, sin embargo, agora, canto máis nos metemos na realidade, máis coñecemento pretendemos ter. A pesar de que falamos de buracos negros, gusanos cósmicos e ese tipo de nomenclatura física. Entonces, por eso decía que para min é un tema complexo falar de ciencia, ou como lles explico aos alumnos, non? Hai 3 perspectivas sobre o coñecemento. A da religión, mitos, masia, a da ciencia en sentido puro, bata blanca e ese tipo de cousas, e a da filosofía, que é un construto mental. 3 perspectivas, pero claro, están hilvanadas ao longo de toda a historia de forma complicada, como un telar. Entón, a hora de construirte como persona ou como identidade, podémoslo ver como unha botella na que imos botando un pouco de cada digamos, de cada elemento, como un cóctel que pode estar máis cargado ou menos cargado ou algo así. Eu estou convencido. Eu creo na evolución firmemente. É dicir, o argumento da pedra, ese de que sempre fun así, son así, e seguireis sendo así, para min é antinatural. Non é igual no momento que nacemos, no momento que, é dicir, ao longo das etapas da vida, pasamos por moi diferentes momentos e temos que aprender en cada momento. Un neno ou unha nena de 7 anos non pode responsabilizarse dos males do mundo, da situación da sociedade, de que a sociedade vote ben ou vote mal nun determinado momento. En cada momento hai unha serie de problemáticas, de aprendizaxes, de vivencias, de coñecementos, e aí é tan válido a masia como a ciencia. É máis válida a masia que a ciencia, porque é unha forma de anticipar coñecemento. Os contos, as lendas, as fábulas van precisamente
unha forma de enseñar a realidade, pero non de forma cruenta, como con unha vivencia drástica, senón de forma paulatina, a través de cousas que lle pasan pois, aos bichos, a outra xente, noutros países, noutros mundos, e aínda así non aprendemos, o sea que pero sí, eu creo que todo ten o seu momento, e de feito considero que debe ser así. Por iso cando a xente quere arrostrar a responsabilidade ao alumnado en determinados momentos, vos non tedes conciencia, vos non, joder, eu boto a vista atrás, non son un exemplo a seguir tampouco, pero eu daquela nin mo pensaba, nin mo planteaba, nin o entendía, nin considero agora que debía facelo, vale? Todo ten un momento. É certo que nunca sabemos cal é o momento adecuado, pero aí está a ciencia que nos dice, pois, estadios da inteligencia, momento creativo, momento tal, e aínda con eso tamén se complica. Pero prefiro pensar en eso, que hai unha evolución, e que hai determinados momentos nos que é necesaria a maxia, porque a curiosidade, se non creemos na maxia, non vale de nada. Bueno, pois xa me explica a ciencia, pois xa está. Tanto me dá a ciencia que Dios. É exactamente igual. O Dios ou calquera outra explicación que se cree. A desconfianza, a curiosidade, e que pasaría se fora de outra forma, é o que me dá un pouco de marxe para investigar ou para protestar. Non admito isto. E é iso que é interesante das distintas etapas da vida. Entonces, non, hai que metelo todo. E ademais, con grano diferente. Hai veces hai que utilizar area fina e outras veces grandes collos. Aí hai que metelos a como sea. Non sei canto levamos metido aí nese chiste. Nada, só uns 17 minutos de nada. Sí, nada do outro mundo. Nada, que me quedei pillada escoitándote falar. Co último pedrolo que metín, non? Sí. Bueno, pois eu creo que é fundamental. E ás veces é difícil tragalo, que eso tamén é outra. Dar o brazo a torcer, admitir outro tipo de explicacións, esa é a parte máis complicada. Porque... Consideras que se pode pensar demasiado? No, que má. Considero que é imposible non pensar en nada, nin querendo. Aínda que pasmemos, estilo Homer, aí co fiiño de baba colgando, no. Con rumor de hiperbola. Nunca cala a mente. Que? Eu son capaz de estar 15 minutos sin nada, ruido blanco, completo. Aí entra unha vez máis a ciencia. Nós conscientemente podemos creer que sí, pero no. De repente te aparece unha idea que non sabes de onde ven porque estaba aí detrás. Que non hai nada. Bueno. Pues esperamos, entonces. Ai. Hasta os yogis son incapaces, falan dese cordón de plata, non? Que nos une, porque no momento que te desprendes de un pouco de consciencia estamos perdidos xa. Non hai forma de volver. Que te pica un lado, que te rascas, non, estamos aí. Está o corpo sinalando por donde hai movimento. O eso dice a ciencia, Como ves a friquilización dos conceptos filosóficos levados á cultura popular, tipo Matrix ou novela pouco pesada, tipo El mundo de Sofía? Bueno, son dos exemplos para mí distintos, por formación tamén. El mundo de Sofía é unha historia longa, políticamente incorrecta no seu fío conductor, pero que, collida así por fascículos, é recomendable para o coñecemento de determinados autores. É dicir, eu digo moitas veces ao alumnado que ten interés, pois mira, vete e lé El mundo de Sofía, pois a descripción que fai de Platón ou de Santo Tomás ou de quen sea, porque realmente é moi acertada, é moi sintética, é moi asequible. E Matrix, en cambio, a min se me escapa. A min, de feito, volvemos outra vez ao comezo da conversación. O inicio da ciencia no século XVII,
con esas pretensións de independencia, de autonomía e de autoridade, a mí me saca un pouco de quicio. Entonces aí fago como que decías agora, no? Pois mira, non penso en nada, no. Prefiro abstenerme, que tamén hai unha rama da filosofía que dice facer epogé, non? Meterme entre paréntesis e suspender o xuízo nunha palabra. Porque a mí se me escapa Matrix, é un bucle demasiado... Non é a única, hai moitas películas, incluso as de Terminator, Schwarzenegger, non? Con ese desafío total, a memoria, a inmortalidade, a posibilidade do retorno. Bueno, pois esos son cuestións científicas que se están estudiando hoxe en día. A inmortalidade é un feito, é dicir, eu podo morrer e, sin embargo, as miñas ideas, a miña memoria pode subsistir nunha máquina. Entonces, que se acerque Melody, entonces a máquina, que eu xa non estou, e a máquina diga, pois te conozco, te di clase de tal curso a tal curso, estivemos xuntos en tal ocasión, eso é posible. Entonces, hai determinadas cousas que eu aínda vexo lonxanas e outras que forman parte da realidade que estamos xogando. O concepto de inmortalidade é un concepto científico actual, sobre o que están traballando coas máquinas. Entonces, pois bueno, e eu me quedei na época dos replicantes e de aquel discurso do final de Blade Runner, da primeira, da de verdade, cando dice aquelas cousas que vin, non? Bueno, pero para min é moi difícil. A min se me piden que explique Matrix ou tal, primeiro non a vin enteira, nin vin as distintas películas. Creo que aínda que a vira non sería capaz de explicala, porque se me va a mí, se me sale dos límites, es extra limitarse por aí. Entonces non podo xulgar realmente, porque teño prexuizos, son o que a Idade Media foi ou representado que trouxe despois o 17, pois eu son así, un pouco cenizo, me tiro a capucha por enriba e dice eso para a xeración seguinte, porque non teño elementos que me permitan conxugar eses conceptos. Se me vai. Vos viste esa película? A primeira, a segunda xa non fun capaz. Eu todas. Todas? E as de dibuixos animados. Hai unhas de dibuixos animados. Pois a mellor empezo por esas. É moi profundo todo. Demasiado. No, en realidad, a ver, non é por mal, non é por meter unha crítica de cine así velada e tal, pero non deixa de ser un viaxe do heroe de inicio a final. Unha epopeya, sí. Sí, empeza, eres elegido, bueno, que vou ser? Que sí, hombre, que sí, que eres o elegido. Que no, home, que no. Sacrifícate por este home que dixo que eres o elegido. Bueno, xa vou. Ala, pois non, sí, ao final era o elegido, fin. Sí, é que ao final prometía moito na primeira, pero despois quedase un pouco máis alá do concepto de elixe a realidade ou elixe a outra realidade. Non hai moito máis que escaravellar, creo eu. Non, meteron referencias e creo que dá moita idea de que é moitísima cousa, pero ao final non é para tanto, son tres conceptos nada máis, ou dous. Sí. Cartesianos, non? Decían. Sí, e además moi como dicilo, moi categorizado en dúas únicas posibilidades. Despois, máis pa diante, na última que fixeron, sí que meten máis elementos polo medio, pero nas orixinais era ou máquina ou persona, ou mundo real ou mundo de Matrix, ou, sabes, como que non había capas suficientes, e na última, pois, meteronlle capas. As máquinas como sentintes, a diferencia entre máquina e persona, cando podes programar a unha máquina para que teña respostas similares a unha persona, sobre todo cando estás falando dun produto de ciencia ficción, que podes dar un salto ao que non damos feito agora, e como diferencias de algo que foi programado como unha persona dunha persona. Pero para iso hai outra peli mellor que é a de Her, que é un tipo que se enamora dunha inteligencia artificial.
Sí. Pero date conta que Gera é posterior. Sí. Xa recolle o que Matrix plantou. E xa vai ao plano É que aquí o relacional. Zalaeno é un cinéfilo, por eso. No, está bien. Eu non son tan cinéfilo, sobre todo da aplicación de conceptos a eso. De feito, leín os comentarios que había de determinados colegas sobre o cartesianismo en Matrix e tal. O que pasa que bueno, non deixa de ser aparentares, que generan un universo de ficción ou de fílmico, pero que nada máis. Pero se non lembro mal, Matrix e el mundo de Sofía teñen certa relación, se non lembro mal, el mundo de Sofía. Porque a protagonista ao final é que non acabei nunca de ler ese libro. Aí ven ese Pero spoiler. se non recordo mal, a protagonista descubría que en realidade ela era un personaxe de ficción. Claro, ao final do libro. Todo o libro era que lle iban mandando cartas polo seu cumpleanos con filósofos. E a última carta como que rompe a cuarta parede para demostrarlle, no, mira, que hai un tipo léndote. Sí, algo así. Hai un tipo léndote e non sei como acabar isto. Acabaron os filósofos e tú existes na medida na que esta persona está acabando un libro. Cando acabe o libro deixas de existir. Sí, pero por iso ten un pouco de Matrix aí, en plan de cal era, ao final non sabías ben cal era a realidade. Era real todo o que liches hasta ese momento. Igual que é real todo o que viviu Neo ata que toma a pastilla para despertar a realidade. Claro, aí hai un pouco de conexión, así un pouco collida con pinzas. Bueno, son máis simple na interpretación dese tipo de cousas e volvemos outra vez ao do principio, a diferencia entre o que é verdade e o que é apariencia de verdade, que ese é o problema da sociedade, ¿no? ou a discusión en todos os ámbitos sobre o que a ciencia ou o que aparenta ser ciencia, que ao final se reduce a eso, que é de alguna maneira a distinción entre a vigilia e o soño ou entre o que creemos que son as cousas e o que realmente son. Porque ao final que Matrix nos sirva como mito xeracional? Pois de alguna maneira, sí. Hai un antes e un despois nas conversas ou no cine científico. Antes de todo eso, as películas como un mundo, inspiradas en libros, pero Un mundo feliz ou 1984 e todas esas que recollían, bueno, é distinto porque é unha historia literaria e tal, pero intentaban levar así determinadas ideas ou filosofías, non, as súas últimas consecuencias. Utopías positivas nun momento e negativas noutro. Entonces, Matrix é, tal como comentamos, unha epopeya de un cidadán que descubre que ten un carisma ou un áurea especial que se necesita para unir unha serie de mundos aí, xa por non meterme xa en análisis máis concretos ou en apariencias máis concretas. Pero non deixa de chegar co cambio de século, internet, o medo ás novas tecnoloxías. Pero non é a primeira vez que pasa. É a linguaxe que necesitaba esta nova sociedade, quer dicir, é normal que se expresen nos términos tecnolóxicos, porque está creando unha sociedade super tecnolóxica. Claro, sí, momento ten que chegar á expresión. A última que sacaron céntrase no depresivo que é ser programador, estar encerrado nunha vida monótona e cíclica, que sempre estás facendo o mesmo. Entón, creo que é un pouco unha crónica do momento social máis que, sabes, máis que unha historia super profunda. Gustounos e marcounos, sí, porque está narrando o que estábamos vivindo todos. É como os tempos modernos de Chaplin, tiña que tocar nesa época, non podía tocar noutra, non ten sentido ali. É o oito. Eu prefiro tempos modernos, Además ten ese aliciente tamén político, que estamos deixando de lado a influencia. Falamos da sociedade e non falamos da política, que ten unha influencia grandísima. Bueno, ten unha influencia en todo, está claro, pero na ciencia fundamental. O poder da ciencia
incluso para utilizar un eufemismo, por non utilizar sempre os poderes políticos, os poderes fácticos, o poder da ciencia en sí é brutal. Os malos dos cómics, dos dibujos animados sempre son os que teñen os supercientíficos, en fin, sempre teñen aí esa tecnoloxía de man, hasta desde, bueno, aí non, iba a decir o inspector Gadget, ese era bo, ese era antigo, pero bo, pero vamos, os supervillanos sempre estaba pensando... Igual é unha advertencia contra a dictadura dos sabios de Platón. En plan, mira que pasa se nos gobernan os sabios. Aí discrepo. Porque nunca compararei aos sabios que non eran os sabios, eran os filósofos, ollo, non eran os sofistés, aos políticos de Platón dos políticos actuais. Daqueles lembra que a identificación entre saber e virtude. Porque son os máis sabios, porque son os máis vos. Chámalle tú vos. Chámalle tú a vos a esta xente. Vos con ese líquida. No, bueno, claro, eu estaba pensando no científico puro de laboratorio que ahora digamos, mira, non queremos políticos, van nos gobernar os que seiban o máis sabio de cada rama. Eso pasa no Simpson. O máis sabio de cada rama. Menos mal que estaba Homer para meter a variante humana aí no proceso da central. Porque ao final o que temos como políticos agora mesmo son como xestores, que nin eso, son caras de marketing case, non? Vénseme a cabeza agora preguntarche polo ecofascismo, non sei se oiche algo en torno a esta elaboración de usar o cambio climático como excusa para meter recortes sociais, ataques a colectivos, etc. Bueno, a conciencia de culpa, que é o reflexo dese ecofascismo, é realmente o que se puso en xogo xa desde fai moito tempo. Es decir, a situación que vivimos agora de crisis de desequilibrio coa natureza, provocada por nós mesmos, é a primeira vez na historia da humanidade que os políticos intentan escoitar aos científicos ou aos, por non decir ecoloxistas, porque non solamente son ecoloxistas os que dicen que as cousas non poden seguir por este lado. Xa o dixeron os científicos antes da Segunda Guerra Mundial, durante e despois da Segunda Guerra Mundial, en outras ocasións así de momentos críticos da historia, non? Entonces, ese reflexo da conciencia de culpa foi o segundo nivel de utilización que fixeron os políticos da crisis que temos coa natureza. Ese enfrentamento entre natureza e sociedade, natureza e cultura, ao principio, vale, recollemos o que dicen os científicos, é a primeira vez que se lle dá razón, o primeiro foi Al Gore con aquelas charlas que facía por ali, todo aquilo, e anos despois xa nos foi chegando demais, e agora a resposta a esa utilización sesgada e sectorial por parte da política está nunha pretendida involución, non? Na proposta dun decrecemento. Temos que volver ás illas humanas. Bueno, hai un montón de cousas que para mí son elementos negativos, pero que supoñen a base da supervivencia tamén. Pero eu sempre coloco os duetos, non? Ecofascismo con unha utilización de conciencia de culpa por parte de que estamos facendo mal. Como non é que o estemos facendo mal? A propia supervivencia humana levounos a este status no que nos situamos. Calquera proposta que se faga pasa por un precio descomunal para a humanidade. Recortar os natalicios, recortar as producións, recortar os elementos o sistema de alimentación, o sistema de transporte, o sistema de comunicación, o lixo espacial. Hai empresas agora, fai 10 anos había unha, agora hai 40, bueno, por decir un número, que seguro que son máis, que se dedican a postularse aos estados para recoller o seu lixo espacial. Van por aí, son os barrenderos do espacio. E isto fai 10 anos era cousa de risa, era ciencia ficción, pero resulta que o lixo que hai por aí provoca máis gastos e máis inconvenientes que pagar a unha empresa que recolla todo ese lixo espacial que hai por aí. Entonces, nos temos que mover como la residencia de los dioses de Asterix e Obelix, non? A vez que os romanos casi estiveron a piques de conquistar a aldea gala foi cando meteron o turismo.
Cando levaron ali ao redor do poblado, construyeron residencias vacacionais e a piques estiveron de conquistalo todo. Pero bueno, ao final, eu, como en Asteris, confío en que a natureza se impón de forma suave, non con estes cataclismos e tal, nin a pedradas, como está facendo por aí, pero bueno, a utilización política sempre foi. Agora, fai 40 centos de anos ou o que sea, porque a única forma que teñen de sobrevivir e de postularse en cúspide, en xerarquía, é a costa dos demais, e a costa do sacrificio dos demais. Entonces, o de inmólate, a culpa é túa, ou terás que traballar máis por menos, ou ese tipo de cousas, son a tensión que existe sempre entre as castas de menos poder coas de máis poder. Pero o poder e a ciencia van levar o mundo ao garete. Nese sentido, son catastrofista absolutamente. Pero non teño a solución. Eu podo ser capaz de escribir e soltar unha suposición sobre o que vexo, pero non son capaz de entrever por onde vai a salida. Esa é a miña cortedad neste tema. Pero non deixa de ser unha moda que eu creo que vai a suceder a outras. Eu tampouco pensaba que iba a estar vivindo ao carón dunha guerra como a que estamos vivindo agora. Xa non o pensaba cando foi nos Balcanes. Entonces estas cousas me pillan a traspiés. Non sei como diserilas. E as consecuencias que pode traer eso, pois non sei quen as pode parar. Por eso, ao final nos queda confiar no poder, porque son os únicos que poden frenar de alguna forma esa escalada de violencia e de desastre, de catástrofes. Pero bueno, ecofascismo é un dos conceptos novos, ese é o de decrecemento, que teño que estar apandando con eles, porque tampouco os vexo, o do decrecemento tampouco vexo moi claro. O mellor é por comodidade, miña. Renunciar agora a viaxar a outros países, a coñecer outras culturas, pola pegada de carbono que podo deixar, pois me ten un pouco preocupado por egoísmo persoal. Bueno, é que o problema do decrecemento é que sempre a vamos a pagar os mesmos. Que somos nós, bueno, os que non podemos... O que xa viaxou dice a ti que non viaxes por pegada. Sí, o que viaxa... Dice, non vayas a Latinoamérica, sabes? O que viaxa 10 veces ao ano en avión, dille ao que viaxou unha vez na súa vida que ten que viaxar menos, é unha cousa así. Entonces... O que utiliza un coche que consome non sei cantos litros de gasolina por kilómetro, diche a ti que compres un eléctrico. Que casi non pagas as facturas da luz, pero... Aí comezan os enganos tamén, non? Aí é onde a ciencia xa comeza a colarnos algunha tamén, porque a ciencia non deixa de ser evolutiva, e cousas que agora se sosteñen, pois comezan a debilitarse. O futuro, cando a revolución da electricidade, bueno, a panacea, inmenso, é imposible pensar un mundo sin electricidade, pero claro, convertir todo para a electricidade ou a través da electricidade supón un coste ao mundo que non se pode permitir. Os coches eléctricos, pois agora están demonizados, non? As consecuencias que levan as baterías e a produción das propias ou a carga e descarga das baterías, pois entonces xa non sabes que facer. Seguimos coa gasolina, ahora empezan a decir que a gasolina melloraron, que non sei que facemos? E a ciencia que dixo, no, apostamos por aquí. E aí é onde volvemos á filosofía. Con pilas, digo cheu que non podes facer cócteles Molotov. Con baterías, sí que non podes facer cócteles Molotov. É un adianto. Bueno, non sei. Teño que falar con MacGyver primeiro, para ver si non se pode. Non sei eu. Para mí son mundos complexos, pero o nivel de realidade que ten a ciencia con respecto ao que é o status, pois tamén está continuamente sendo movido. Entonces, hasta que punto debemos hipotecar o noso futuro en función dunha verdade científica que ten tamén unha temporalidade, o que necesita ser revisada. Eso
En un mundo así, como podemos, o sea, como se pode discernir a verdade de tantas verdades que nos contan? Como facemos para non volvernos tolos? Hai algún método? No, apostar por unha é ser tolerante. É dicir, apostar por unha no sentido de ser consecuente con unha, pero tamén saber adaptarse ás circunstancias. Por eso decía o argumento da pedra, non? É que non podemos decir sempre son así, seguirei. Entonces, eu apostaba pola electricidade frente a calquera outra forma de enerxía. Sin embargo, agora te van presentando desde distintos aspectos, non sei se interesados, que tamén pode haber, pero claro, non podemos estar sempre nese plano de exceso de prudencia. Entonces te dicen, bueno, pues o mellor non, o mellor é unha mezcla de, non teño nin idea. En ese sentido, sí que me deixo levar polo paradigma científico, o que está actualmente, e arrostrar as consecuencias do que veña. Apostamos pola enerxía nuclear, en 10 anos nos vamos á merda. Bueno, pois o mellor, pero as consecuencias as vimos aí tamén en un par de ocasións claras, e as que colarían que non nos enteramos, que tamén é outra. Entonces, en ese sentido estou pez. É dicir, pez é dicir contaminado, absolutamente, porque xa traguei de todo, microplásticos, mercurio, xa tragamos de todo. Alimentos transxénicos, a solución para a fame no mundo, ostras, inconvenientes. Algúns non los contaron, outros xa contarán. Bueno, están os chavalines con selectividade. Tú entendo que eres profesor. Sí. Como está a cousa? Pois, despois de máis de 30 anos vendo e outros que tamén plasman así ou tantean un pouco a relación que hai e o que fan e o que estudian, hai unha diferencia moi grande de un tempo a esta parte. É dicir, esa evolución da que falo, da que me gusta falar, neste sentido é un pouco involutiva, pero é porque as cousas están cambiando a tal rapidez que nós somos os que non cambiamos. É dicir, vivimos na escola do século XIX e temos a información do século XXII xa anticipada e non podemos mesturar esas cousas. Eu estou con tiza cando en cada momento podo ter noticia inmediata do que pasa no outro lado do mundo. Entonces, teño que facer compatibles estes dous mundos. Por unha parte, o mundo clásico no sentido de hai que aprender en sentido básico, es decir, non podes fiar todo o móvil ou ordenador, hai cousas que temos que ter asimiladas e outras que temos que reservar precisamente para as máquinas. Pero na escola non chegamos a eso. E de que forma se paga? Pois que están perdendo espontaneidade, naturalidade, expresión, capacidade de análise. Melody estuvo un día falando con eles, home, non é que seña significativo un grupo pequeno de alumnos, pero eu lle comentaba que era bastante normal a reacción. Escoitan e non padecen. Teñen unha distancia de eso que contas que antes era que te viniera alguén a contar experiencias que tivo noutro país, andanzas que tivo en diferentes ámbitos de traballo, de ocio, de tal, pois era moi atractivo. E estes, si lles preguntas 2 ou 3 veces, te dicen, sí, es interesante, sí, estuvo bien, pero non demostran absolutamente interés. Entonces, noto eso, aprenden algunhas cousas, pero son incapaces de asimilalas e reproducilas. Son flashes. Non sei, Melody, como viches tú ese momento aí de feedback, ¿no? Explico como vexo a reacción. Que non reaccionen moito non me sorprende, porque eu creo que eu tamén era un pouco así. Ti dices que non, pero sí. Pero é que nin sequera mostran disgusto. Totalmente impasibles. Eso foi o que me chamou a atención. Nin ben, nin para ben, nin para mal. Ningunha reacción. Pero máis non podo dicir, porque foi un día e tampouco... Bueno, pero se non hai reacción con cousas, quero dicir, sí, que non reaccionen a teoría kantiana da lei moral, vale, lo entiendo perfectamente.
que prefieran ver JFK y les cuentas lo de Fiat Justitia Pereat Mundus y que les cueste, vale, que non se echan capaces de analizar un texto complexo de metafísica, ahora convivencias cercanas de persoas subxectivas e que se queden de forma anodina ou que non queiran reaccionar por non evidenciar unha opinión, eso creo que forma parte do custo dos últimos tempos, incluída a pandemia, que tamén ten un precio en todos nós. Eso tamén é indudable para min. Entonces eso é o que non pola miña observación ou pola observación profesional, sino polo tempo desde a mesma perspectiva é o que lles noto, que antes a calidade da expresión cando vos arrancarades, que aínda que non fora moito, entrabades o trapo de forma máis directa e enganchábades. Bueno, pois a reacción ante determinados ámbitos ou determinadas vivencias era máis espontánea, máis vivida e máis potente. En cambio, agora é máis lineal, pero a mellor son os tempos que obligan de alguna forma a vivilo desa maneira, non? A velas vir ou a esperalas. Entonces, a selectividade no concepto de reacción máis ou menos é igual, non? Porque van a salir e van a contarlles a estes que, bueno, pois sí, o pasas mal, pero ao final pois é unha experiencia positiva, non? No sentido de que o 97% aproba a selectividade. Pero, claro, se enfrentan outros problemas que fago. Xa non é que entres ou que non entres, que narices vou facer? Porque tes un montón de posibilidades, pero ninguna que te dea, digamos, un ámbito nin de satisfacción nin de seguridade. Entonces, creo que eso vai un pouco acorde coa forma de vivir desa maneira. Pero, claro, a miña perspectiva é clásica, tamén é de unha persoa que vivín outra época, padecín outras cousas e reaccionei de unha determinada maneira. Entón, aí non hai modelo. Me parece un pouco máis lento, eso sí, a reacción e o nivel, pero tamén considero que é máis difícil. Teñen máis difícil. Notas a presencia de máis elementos ideolóxicos ou menos? Menos. Prescinden máis dos elementos ideolóxicos. Somos os maiores, os da miña quinta, os que estamos máis preocupados porque vivimos tempos de cambio nos que había que mobilizarse de alguna forma. Non digo que o fixera, porque eu vivín máis ou menos cómodamente, en Salamanca tamén tuve unha vivencia cómoda, todos corrimos diante ou detrás de, todos manifestamos convencidos ou medio convencidos, pero agora teñen poucas opcións para iso ou consideran que a fórmula de protesta ou de manifestarse non é a máis aceitada, non é a fórmula. Entonces, sigue quedando xente que quere que se mobilicen, pero hai unha mínima parte da xente que se moviliza, dos xoves, quero decir. Non hai esa inquedanza, nin ese inconformismo, nin esa rebeldía, que son características que a ciencia tamén adxudica a determinadas etapas evolutivas. Pero a adolescencia de hoxe en día non vai tanto por aí, nese sentido. Pero bueno, falo como vello xa caduco, como zorro vello, non sabes? Xa un pouco desconfiado, como Platón cando revisou os diálogos. Bueno, aquí paseime un pouco e tal. Aquí tal vez, pero estudiamos a etapa de madurez. Non estudiamos os diálogos de vello, que xa se criticaba el mesmo. Non. Estudiamos cando decía, estou convencido de que teño razón. E se iba a la Siracusa e a la mierda, le salía todo fatal. Ese é o Platón que hai que enseñar. O vello nada, o vello que cheguemos todos e nada máis. Pero tamén ten algo de interés cando ves que un filósofo non se criticou a si mesmo ou que non foi coherente toda a súa vida. O sea, cando hai cambios así na vida dun filósofo é moi interesante, porque tendes a pensar, tendes a vender como unha imaxe sempre estanca de que sempre foi así,
sempre pensou iso e sempre foi coherente con iso. Non vexo a Marx morrendo dicindo pues ahora mismo me gusta un pouco el capitalismo. Pois, Está cómodo este tanatorio. pois deixou escrito, cando a súa filla Laura iba a casarse con Paul Lafargue, un individuo moi interesante que ten un pequeno libro sobre o dereito á preguiza, moi interesante, que forma parte desa historia do ocio inacabada, inconclusa, tamén no plano da maxia e da ficción. Mandoulle unha carta dicindo: mira, ti que queres casar coa miña filla, como a vas manter? De que ides vivir? Cuéntame que é o que ides facer, onde ides estar e como ides sobrevivir. O sea que hai unha parte humana inesquecible e irrenunciable que debe correr parella a reivindicacións de outro nivel, non? É dicir, de alguna maneira, esa visión dualista de o que somos e o que nos gustaría que foran as cousas é a visión da filosofía que eu respeto. A mí non me parece discordante. Incluso sigo insistindo en que a evolución debe ter eses picos. Pero claro, o que eu poda decir ahora de vello, aínda que recoñeza e que sexa unha virtude de decir, mira, metín a pata aquí, non vale. Porque ahora xa estou afeito, asentado, xa prefiro renunciar a moitas cousas ou non pelearme por outras. Pero iso é agora, a esta idade. Daquela hai que meter a pata, hai que enfrentarse a sempre respetando as persoas, as persoas sempre, pero loitando, reivindicando e convencidos. Pero claro, que eu diga ahora de vello, pois metín a pata aquí, ou Dios mío, arrepíntome desto, eu cando a xente dice, no, volvería a vivir la vida 1000 veces, como decía Nietzsche, no? Volvería a vivir, non me arrepiento de nada. Yo digo, Dios mío, eu non sei por onde empezar a decir, mira, esto no, esto tal, esto cual. Entonces, no, os xoves que reivindiquen e que se manifesten. Entonces, voto non moito, pero algo me falta eso. Ahora de vello xa. E igual é unha falta de compromiso xeral. É dicir, para reivindicar algo tens que estar moi comprometido con esa idea, pero creo que en xeral agora mesmo o estado actual da sociedade é de non compromiso con nada, máis ben. Non me Supoño veñas que iso como tamén vidas. se refrexa. De non me veñas como vidas. Exacto, sí, algo así. Déixame de filosofías, me dixeron unha vez e publiquei un artigo sobre eso. Déixame de filosofías, E dice, como? Pero bueno, déixame de filosofías, lo tengo aí grabado, pero bueno, como unha espiniña. No, pero crispación, dicen ahora, non? Ahora non hai discusión, non hai intentar convencer ou polemizar. Como? Non pensas igual que a min? Entonces estás contra min. Non. É dicir, como digas un pero ou un algo, xa se te poñen a defensiva. Eso é o que vivo eu no ambiente, non estou extrapolando esa cuestión ao xenérico. Pero a sociedade está a Twitter. Está? Twitter. Está a modo de Twitter. Como podes tirar do fío, non? Bueno, pues Twitter, que está de capa caída tamén porque o poder de Twitter está en mans, non sei exactamente que mans, nin cantas, pero todavía se mantén aí como posibilidade. O que pasa que, claro, hai moito tweet, non? Moito chío para todos lados. Entonces, Dios mío, demasiado mundo, vai. Pero non me parece un mal sistema de comunicación. Pero aí sí que se ve moito. Entonces, queres decir esa mala réplica, eso sí que se nota. En que Twitter non dá pé a unha conversa nin a un debate. Ti vas aí, soltas a túa tal, logo ven alguén e diche, pois estás equivocado. Pois vale. E ao final creo que, como di Paco, na vida diaria estamos funcionando así. Non hai maneira de manter un diálogo un pouco de chegar a máis alá, debatindo, dando argumentos. Incluso é que vexo a xente que é incapaz de facer un argumento, pero é que incluso que esbardallar, o sea, nin esbardallan ben, de soltarse tonterías un ao outro
sin que supoña unha ofensa, sino xogar a botar a máis grande tampouco, porque a xente oféndese. É unha reacción moi cómoda. Eso é o primeiro mecanismo de defensa, o máis fácil, non? Rehuir ou rexeitar aí a guerra, a polémica, o polemós, precisamente dicindo, mira, deixame en paz, non? Ou da opinión, mira, a miña opinión é tan válida como a túa, non, perdona, non. As opinións son precisamente as que podemos debater. Eu a ti te respeto, pero a túa opinión non. Eso, ainda o decía fai pouco, creo que era Amelia Valcárcel, non? A fórmula esa de debater hoxe en día que pasa polo respeto ás persoas, pero non as opinións, que non pasa nada. O único é intentar facer comprensible por que a túa opinión para min non é válida. Ese é o problema. É o mundo da lógica, non? Como argumento eu para que tú me entendas e convencer. E se non é dunha forma é doutra, pero intentalo. O problema é cando te dicen non, xa está, non? Ou simplemente, mira, penso o que queiras, punto, a min tanto me dá, xa sei quen eres, eres azul, entonces tal, ou eres o que sea, negro oscuro, e eu sou negro blanco, e punto. Encasillar é unha fórmula cómoda, como os titulares de tweet ou do xornal ou deso. É máis fácil decir así, tú de quen eres? Deste, pois xa está, non me digas máis. O que me podas decir, xa te vin saludando a fulanita, pois xa está, non me digas máis, xa te encasillan. Entonces esa comodidade, a mellor é porque somos moitos, se fóramos menos, a mellor buscábamos máis a comunicación e a convivencia, pero como somos moitos e sobra xente, pois xa está. Non sei, estou desbarrándose un pouco, non? Isto xa non é nin ciencia, nin maxia, nin nada. Bueno, non sei, poderíamos ter algunha pregunta final de conclusión, en plan, con máis xente seria. Pois non sei cal podría ser. Tiñamos por aquí tiñamos por aquí o guión totalmente abandonado, pero dá igual porque a conversación foi moito mellor que o que estaba plantexado no guión. No, a min venme ben estas conversas porque estás metido nun bucle, máis ou menos, todos vivimos nun ámbito máis ou menos pechado. Como Matrix. Algo, bueno, non me atrevo a decir, xa non me reclino no sillón por si acaso, pero e entonces que te metan, o sea, que te interpelen con algunha cousa, esas, o de Matrix ou cousas que eu intento rehuir, non? Nese sentido son máis clásico, pois sempre está ben, porque te somete un pouco a revisión de principio. Pois que penso sobre eso ahora? Pois penso de forma distinta. O dos entes imaginarios, non? Estaba pensando antes era por non meterme en rollo teórico, pero hai toda unha filosofía británica dos entes imaginarios, ou da validez do pensado sobre o real, ou da realidade do que é evidente e do que non é, ou a forma de... Pensei antes na película de Javi, non? De como se pode anticipar unha determinada realidade ou en que medida a vivimos. Bueno, pois todo ese tipo de cousas pois é o que te organiza un pouco os intestinos mentais, non? De alguna forma, o que te recoloca un pouco o corpo, sales mirando o mundo de outra forma que a fin de contas é o interesante. Descubrir todavía no mundo a xente... Para que fose un pouco, tamén lle preguntamos na anterior entrevista, para que se xenere esa convivencia de ideoloxías ou se retomen visións xa un pouco aparcadas porque a peña cabezuda de coexistencia vital, no? Que tú podes ter a túa visión, a túa cosmovisión do mundo, eu teño a miña, e estamos a ocupar o mesmo espacio e hai que transitar uns mínimos. Non sei se me expliquei ben, Melody, bótame un cable. Eu entendo e comparto, aí non teño ningún elemento de réplica. O sea, nin de complemento. Eu entendo, o que temos que facer é precisamente complementar. O enriquecedor son precisamente eses matices distintos. O que pasa é que hai xente que entende como algo negativo. É dicir, a maior parte da xente, xa digo, eu falo do núcleo reducido no que me movo, do ámbito, pero tende a xuntarse dentro dos afíns. E se hai algo, unha nota discordante,
se aparta, non interesa. Non interesa nin sequera discutir. Antes sí, antes se xeneraban polémicas e discusións, pero ora non, porque non, eu creo que é máis que nada porque non se saben levar, ou non se saben, ou non se admiten, simplemente, ou non interesan. Entonces, pero a min o de complemento, o de coñecer e dar tempo, a mellor o problema é ese, que para compenetrar ou para complementar se necesita tempo, entonces non temos tempo. O tempo que temos o dedicamos a un núcleo determinado. Entonces, para escoitar a xente que non me interesa, pois paso. O do tempo está ben, pero non sei se entendín todos os matices. Para min era enriquecedor. Desde xoven o que buscabas era por que querías ir a outro sitio, porque querías coñecer outra xente. Pero ahora, claro, ahora están acostumados a ver xente distinta por todas partes. Entonces, pois, e logo o elemento, eu que sei, non sei exactamente. Cando facemos a proposta de viaxes de intercambio, xa non hai ese interés que podía haber antes. Fomos a Bruselas en outubro. Un viaxe, además, subvencionado polo Parlamento Europeo, en fin. Bueno, pois había xente que decía, e a Bruselas pa que? Pois para ver o Parlamento e tal, non me interesa. Dice, bueno, pero tamén vamos a ir a Brujas, a Gante, e esos que son, pois cidades medievales, non me interesa. Pero así. Ou, outro, o segundo argumento máis utilizado para rexeitar ir, es que non va a fulanito, ou non va a menganita. Se non iban os adláteres, entonces xa nada. O de pa que e non vai non sei quen, os dous argumentos máis utilizados para negar a unha viaxe subvencionada en outubro a Bruselas, 4 días, con visita a Brujas e Gante. Eu iba de boa gana, a ver avisado. Xa me decían moitos pais, xerais. Matriculábame. O meu fillo, a miña filla non quere ir, pero vou eu. Matricúlome vou. Pois ese é o nivel que hai. Perdón, ese é o nivel que eu vivín. Extrapolalo sería excesivo, pero bueno. E nós matándonos a buscar vuelos de 15 euros. Sí. Exactamente, sí. E non probaches co argumento comida? Non, tampouco funciona. No, porque entonces caemos xa en o que lles digo, se estás en Roma fai como romanos, porque además eu son romano hasta as trancas, intramurallino, entonces sempre me gusta utilizar ese argumento, pero o da comida, elemento tamén disuasorio. Como que comen ali? Ali nada, ali non saben. 5 días ou unha semana e botan en falta, xa teño ganas de chegar a casa para comer o que sea. A tortilla da abuela ou non sei que, en fin. Yo decía, joder, come aquí, hai que desayunar salchicha, pues desayunamos salchicha, joder. Hai que desayunar cerveza, no, eso no. Vale, corta eso. Bueno, polo menos non era Ámsterdam, senón mitade non volvían. Entonces aí me calo dos romanos. No aeropuerto cacheando os nenos antes de que os cacheen, a ver. E con desodorante. No, Ámsterdam xa cambiou moito, xa non é o que era. Ahora xa hai que irse a zonas determinadas. No, nese sentido, sí que hai unha lasitude e hai unha deixadez, tamén porque teñen máis oportunidades, tamén é certo. Moitos deles xa viaxaron, pero, aínda así, renunciar a ir 4 días ou 5 días nunha viaxe escolar a un albergue e tal, a ver cousas distintas, pois a min me sigue parecendo sorprendente e negativo, claro. E iso pasoume agora, nun centro, claro, nunha realidade pequena, pero eso vivida. Logo, en contrapartida, a xente que vai, pois a maior parte dela mostra interés, pero tamén salpimentada con eses detalles de se levanta moi pronto, falan raro e cosas así. E comen máis raro todavía. Pero bueno, volves preparado para ir á playa en verán, 5 días de régimen. Eu cando estaba en Alemania, os españois o único que facían era queixarse dos raros que eran os alemanes. Eu dicía, pero entón para que viñeches? E os italianos facían o mesmo, pero polo menos estaban, polo menos chegaron a ir. Bueno, e eu podo pensar o mesmo, pero para un tempo que vou, pois mira, intentas adaptarte de alguna forma.
O de camuflar é imposible, xa sei que é imposible camuflarse, pero intentar máis ou menos seguir ese ritmo de vida, pois xa está. Seguir o ritmo de vida que marca un pouco o lugar onde estás. Igual que o día e a noite, pois os costumes e as cousas que se fan. Hai cousas que non nos van, non porque teña sangue especial ou proceda dos celtas ou dos vikingos ou de quen sea, sino simplemente porque non estás afeito a esas cousas, nada máis. Entonces, pois bueno, igual que se vou ao sur, se vou a Cai, pois vou a ter problemas para determinadas rutinas e cousas, non é unha cuestión de xenofobia externa ou hiper mega nacionalista, ni moito menos. Estás afeito a unha determinada realidade, punto. E iso é superior a calquera ciencia ou calquera explicación. Eso non hai, eso sí, as máquinas sí van a nacer de nacionalidade anónima. Terán o número da seguridade social, sí, porque alguén terá que pagala, non? Se chegamos á utopía del dolce far niente, pero o resto creo que non. Eso é unha cuestión, mira, non a pensei. O nacionalismo nos robots tamén estaría fino, E nos animales. Os animales, bueno, aí xa o vexo un pouco máis. Teñen idiomas. Cuidado, en Ladran Matrix, diferente. Matrix- Fan miau diferente. en Matrix, na dos dibuxos animados, os robots creaban a súa propia nación. En Israel e eran atacados polos humanos. Aí deixaron moito. Aí houve algunha terapia. Moitas líneas. Foron moi sutiles. Vamos ben. Non, como empecen a mezclarse as cousas, xa temos bastante de animais como para que encima metamos algo en nós de robots. Entonces xa, bueno, Pois, sempre quedará Asimov coas leis da robótica, non? Xa temos un pouco, non? Coa liña Pero do iso require transhumanismo e confiar tal. en que alguén programe os robots coas leis da robótica. Bueno, Non Se hai deixamos. unha mente malévola que non nos programa así, estamos fastidiados. Pero quero dicir, o vacunarnos, poñernos prótesis, poñernos, eu que sei, marcapasos, etc. Non deixamos de ser seres modificados Biónicos. por nós mesmos. sí, Xa non somos humanos. Sí, mecánica humana, sí. A medias, además ahora coas máquinas, estas sustitución de órganos, bueno, non vitais, pero algún dos órganos xa enchufar a impresora e sácame aí un trozo de intestino ou o que sea, eso xa empeza a ser. Pero bueno, eso foi unha pretensión de sempre, non? As últimas tendencias en tecnoloxía vai pola psicomotricidade, non? As mans poder operar a distancia a través dun robot con cuestións de milímetros. Pero, claro, eso non o vemos como algo estrano. Nos vemos convertidos en cyborg, pero formando parte do mesmo. E cando poidamos meternos implantes e ter aí conciencia e coñecemento dándolle un botón ou un recurso, aquelas gafas Google que te iban dando explicación, non sei se siguen no mercado ou xa desapareceron, que te poñían a información como a Terminator aí, nunha das que eran un peligro, imagino. Non sei que foi delas. Creo que sacou Apple ahora unhas de realidade virtual aumentada máis avanzadas que as de Google, pero... Pois eso é igual. Eu hasta que saquen unha de ver, non sei, que levas nos bolsillos. Bueno, el hombre invisible, ¿no era? No, Sí. ¿cuál era el que podía ver? No, el hombre Con rayos en invisible. los ojos. Eso, con rayos X en los ojos. Ese non é Superman, non ten os rayos en xeito. Amén. Tamén. Pero había unha serie B dun tipo Sí. que tiña rayos X nos ollos. Sei que todo o que vai inventar a ciencia xa inventou a ciencia ficción antes. Eu creo que sí. Faltan os tornados con tiburóns. Oh, Sí. bueno. Esa, Tornados con tiburos nazis, ¿no? xa non sei. Non sei o que Variante. pensan os tiburóns, é un campo que está Creo que a por terceira explorar. é algo así. Creo que a A terceira terceira, é algo así. creo que hai O máis, pensan os tiburóns. Xa como tomates asesinos, hai non sei cantas.
Tío. Non. Pois... Teremos que concluir con algo, non? Teremos que concluir con algo. Nos tiñamos por aquí a pregunta de que fai un filósofo. O sea, que te fai un filósofo? Podemos ser todos filósofos? Ou alguén otorga os títulos, ou como se é filósofo? Pois de alguna forma, sí. Ao lado do aí carné sabe- do comunista. Está o carné do comunista e o carné de filósofo. Ai, bueno, si alguén expedir aí, pero o problema é quen ten autoridade para facelo, non? Quen lle pon o cascabelo ao gato, de alguna forma. O da filosofía sempre se dixo aquelo de, incluso Kant o levou a frase típica de temos que aprender a filosofar e non aprender filosofía. Sin embargo, eu levo toda a vida facendo o contrario. Eu non lles digo a ninguén que faga filosofía, nin a min mesmo. O que temos que facer é leer e aprender da filosofía, non? Ou sempre o considerei así por profesión e por método. E de feito, eu sempre que me decían, tú eres filósofo e tal, dice, no, sempre dixen que eu era profesor de filosofía. Filósofos, todos sabemos recoñecer e distinguir quen é filósofo ou filósofa frente a quen imparte o que dixeron outros, non? Que a fin de contas levamos repetindo isto 3 milenios, o mesmo que dixeron uns ou 300 anos, ou o que sea. Sin embargo, a estas alturas, precisamente por aquelo de xa pasei a miña época, a estas alturas, xa comezo a decir que tal vez estou deixando de ser profesor de filosofía e comezo a ser filósofo, o cal quere decir que debo xubilarme, porque o meu labor é ensinar filosofía e además ensinar a filosofía de outros. Outra cousa é a ética, non digo moral, digo a ética. Ensinar a virtude da tolerancia, da prudencia, de aprender de alguna forma os valores, non? Tens que aprender a pensar por ti mismo, eso seguro, pero ten que valer de alguna forma as meteduras de pata ou os acertos de moitos outros antes. Non necesitamos, ao mellor, saber o concepto de sustancia, pero sí que houve unha reflexión que pasou por moitos aspectos para concluir dunha determinada maneira. Entonces, o das actitudes é o que me importa máis agora. Entonces, non é tanto aprender filosofía como aprender ese método de filosofar, que é simplemente repensar as cousas, asimilar as cousas, ou como decía Nietzsche, rumiar as cousas, non? Levalo, tragalo, e logo regursitalo e darlle un par de voltas. Porque a primeira vista podemos comprar moitas cousas, pero logo hai que adaptalas, asimilalas. Todos temos un momento, unha circunstancia e unha vida que se vai impoñendo en cada paso que damos. E además que vai cambiando, que non depende solamente do meu interés, das miñas características ou da miña formación. Depende de moitísimas variables e elementos que me van inclinando un lado a outro. E aí é onde debe xogar un papel moi importante a aprendizaxe da filosofía e a aprendizaxe do que os filósofos e as filósofas dixeron, como non polo modelo de vida, o que decíamos antes de Marx, e de 40.000 máis, ou de moitos, que todos son un exemplo, senón esa capacidade que hai de repensar e de analizar, e cada un co acerto que poida darche. Ese é o meu estatus de vello raposo. Que che parece, Paco? Por nada. Xa o pensará. Pois sí. Moi largo. Non, pois agora tócanos quedar con isto, pensalo, rumialo. Non sei se che gustou a conversa, se queres repetir. Eu creo que falei demasiado. O que pasa que bueno, como eran temas, por unha parte sempre te dá un pouco de rabia, cando se fala de filosofía é un concepto negativo, que é decir teología, decir filosofía, decir incluso esoterismo, pois forma parte dun universo anticuado, de alguna forma pasado e que non ten aquelo da utilidade da filosofía, non? Bueno, para que me serve? Bueno, pois o mismo que unha raíz cuadrada, pa nada. Un teorema de Pitágoras, pa nada. La ecuación da relatividade, pa nada. Da enerxía, pa nada. Pero o feito de telo pensado, de ver o mundo a través deses prismas, é o que te dá
digamos, unha vida lixeiramente distinta. Padecer de outra maneira, pois sí, tamén se pode facer. Non digo que seña máis feliz, a mellor estamos máis felices cando decimos, mira, paso, pecho os ollos e me dedico a unha imaxe solamente, pero debe formar parte tamén do noso día a día, pois unha reflexión, como mínimo eso. Entonces, para min a filosofía é un método de introspección, interiorización, que me permite situarme no mundo no que vivo. Eso, ese yo que hai aí, a filosofía lanzas e recolles de alguma maneira. Unha preocupación e unha posocupación. Eso que quero agora de vello, de xúbilo, pero bueno, o que me toca enseñar é o rollo ese inmisericorde dos tempos históricos, das problemáticas. Entonces, bueno. Bueno, pero é como, bueno, no campo da arte, claro, o que se estudia o que se imparte é historia materialista pura da arte, pero en realidade facer arte, crear arte, levar o proceso, entender o proceso, os códigos simbólicos e todo iso é outra historia, non ten que ver con a asignatura. No. Explicar a arte, igual que explicar a filosofía nese sentido, é moi difícil. O sea, crear artistas, porque realmente cando tú explicas arte... a utilidade da materia non se aprecia dando a materia. Non, nin creas artistas. Exacto. Nin creas artistas explicando arte. Igual que eu non podo crear filósofos explicando filosofía. Entonces, entendo que a cortapié, pero eu creo que ninguna materia, nin explicando ciencia creas científicos. Creas a actitude cara a unha enquedanza, ou un despertar cara a algo determinado, pero non, pois xa son científico, ou son artista, non? Me gusta máis velo así, agora, e é máis fácil de explicar, utilizando ese exemplo, máis corto, polo menos. Bueno, pois, ata aquí a conversa, non sei se queres engadir algo, Paco. Un placer terte, Manel. Eu encantado de soltarme así un pouco. Además, véxome un pouco escéptico incluso, o cual me leva outra vez ao principio da filosofía, está ben. Ahora que están de moda os estoicos, pois eu escéptico. Escéptico con ese rango de diferencia, non? Pero bueno, o sea que eu encantado de falar, falangueiro.